Ola, bos días. Hoxe imos facer unhas galletas de copos de maíz e chocolate. Unhas galletas moi xas e moi faciliñas de facer, como sempre. Imos alá. Ingredientes para estes chips de chocolate. 200 gramos de manteiga que este un pouco atemperada, que este blandiña. 100 gramos de azucre, 220 de fariña, 70 gramos de copos de maíz destes de desayuno, unha chisquiña de sal, a cuarta parte de un sobre de Royal, é dicir 4 gramos, e 75 gramos de chips de chocolate, destes pequeniños. Estes son os ingredientes que necesitamos. O primeiro que imos facer é bater a manteiga co azucre. Vamos a botala aquí. Manteiga cos 100 gramos de azucre. E ímolo bater ben ca batidora de varillas. Xa está. Unha vez que este ben mezclado, agora vamos a mezclar a man o resto dos ingredientes, é dicir, a fariña, os copos de millo, un pouquiño de sal e tamén un pouco de levadura química. Mais ou menos cuarto. Isto ímolo misturar, traballando, e o último que llevamos botar é o chocolate. Vale? Mesturamos aquí un pouco hasta que este ben integrado todo. Bueno, xa temos aquí a mezcla e agora vamos a botar as cousiñas de chocolate, os chips de chocolate e a mezcla anterior. Vale? Solamente lle damos aí. E agora ímonos a axudar un pouquiño das mans para suavemente aí para que vaya todo integrado, para que non vaya máis chocolate para unha que para outra, pero bueno, sempre é inevitable. Vale? Xa encendimos o forno, está a 170 grados, arriba e abaixo. Bueno, pois xa temos preparado aquí o molde e imos facer unhas boliñas, vale? Unhas boliñas que temos que deixar un pouquiño separadas, e as boliñas facémolas así ca man e despois vamos a aplastar un pouquiño. Bueno, xa estiven vendo que as boliñas é mellor facelas así, redondiñas, vale? Podedes poñer uns guantes, pero eu teño as mans limpas e prefiro facelas así. Separadiñas. Teñen que salir, pois o mellor unhas 20. Todo depende do... Bueno, pois xa vedes, xa temos aquí todo e agora, ca axuda da man, vamos a aplastalas un pouquiño. Vamos a aplastalas. Despois de darlle a forma redondeada para ver que quedaran todas máis ou menos iguais, aí aplastámolas. Lembrade que xa temos o forno quente e agora vamos a meter as dúas bandexas. Ao final saíron 32 a 4 por persona, xa temos para unha boa merenda, así máis ou menos, e facemos o mesmo que a outra. Bueno, xa vamos a metelas no forno
unhas na parte de abaixo, máis abaixo, aí, e as outras aquí. Vale, máis ou menos 15 minutos, de 15 a 20 minutos. E agora ímola sacar para deixar, mirade, isto, quero que vexades as que están abaixo tamén, vedes? Bueno, pues, vamos a deixar un pouquinho aquí, que aporta así, miradas de abaixo, espectaculares.